mí o patio do cole non é un lugar só de recreo, senón é un lugar onde eles teñen diferentes opcións para poder aprender e disfrutar. Creo que agora máis que nunca debemos repensar o noso patio. No noso cole temos un proxecto de patio onde o que facemos é ofrecer aos distintos membros da comunidade que pensen ano tras ano sobre os elementos que hai nel e que é o que se pode facer neste espazo. E bueno, eu creo que con a situación actual debemos de facer o mesmo, de brindar pois a máxima seguridade posible, pero aínda así intentar sacar o máximo proveito ao noso espazo. O noso espazo nun principio pois está formado por zonas que os propios nenos foron deseñando. Entón, o que se trata é de volver a darles un pouco a voz a eles e que volvamos a repensar esos espazos para poder adaptalos a nosa nova situación. Pois, dentro do equipo de directivo, organizamos e pensamos que a mellor maneira de disfrutar o noso patio de forma segura era organizando diferentes turnos. Infantil xa salía en diferente horario, vais a ir no mesmo horario que saía anteriormente. Entón, despois, o que fixemos foi primeiro e segundo baixarán un turno, repartirase polas distintas zonas respetando o aforo de cada zona. Despois, noutro turno baixará terceiro e cuarto, e noutro turno quinto e sexto. Para ano que ven serei titora de primeiro de primaria e intentarei aproveitar o espazo do patio para un aproveitamento pedagóxico das tarefas que se leven a cabo na aula. Poñamos por caso que facemos pois algo relacionado coa vida das plantas, pois seremos pois aproveitaremos aqueles espazos verdes que temos no patio para que eles poidan experimentar e vivenciar o ciclo vital dunha planta. Para o ano que ven, son titora de sexto de primaria, teño pensado sair os momentos do patio para facer asambleas en gran grupo, para poder facer experimentos que na aula pois requiran de máis espazo. Pois xa en anos anteriores os nenos convértense en arquitectos a través do deseño do propio patio e tamén, pois por exemplo, tivemos un proxecto no que tiveron que calcular canta terra necesitábamos para esas sardiñeiras. Entón o que fan é sair, medir a escala, calcular a capacidade. Pois igual que fixemos iso, creo que é moi interesante sair ao patio, pensar que podemos hacer tanto a nivel matemático, como decía antes, como científico, para poder aproveitar todo o que temos no centro de forma segura, sobre todo, de manera competencial. Seguiremos traballando cos nenos o cuidado do noso planeta como as nosas pequenas accións, como por exemplo pois a separación do lixo no patio pois contribúe a súa mellora. Seguiremos coa iniciativa de residuos cero nas nosas merendas, nas que o que se trata é de que o noso alumnado reduzca os residuos á hora da súa elección de merendas. Por exemplo, con cousas tan sinxelas como as botellas de auga, pois sustituílas por recipientes que poidan ser de máis usos. Pois temos pensado continuar con o noso proxecto, que é un sistema hidropónico, onde plantamos nun circuito de auga e aproveitamos a enerxía solar. Ademais, tamén na nosa zona de patio temos pensado diseñar pois un posible sistema de riego, porque agora mesmo que temos é unha comisión das familias que veñen a regar. Creo que o mellor é que os nenos eso, presenten propostas e tal para intentar conseguir ter o noso propio sistema de riego. Pois outra proposta será facer semilleros coas plantas que temos no noso patio. Tamén podemos traballar o mundo animal pois a través do noso como punto de partida do noso hotel de bichos e cales son os beneficios destes bichos no noso horto. Trataremos de manter accións que favorecen o desenvolvemento sostible do medio ambiente
como eu uso do noso compost no, no patio. Agora máis que nunca é o momento de aproveitar todas esas zonas que foron creadas por os nosos nenos e nenas e intentar sacar o máximo partido do, do patio, non só no horario de na hora de lecer, senón tamén no horario lectivo. Así que vos animo a todos e a todas a que disfrutedes do, do entorno natural que teñades no, nos vosos centros e sacades o máximo partido.